Na Pobra seguen tamén as inspeccións no entorno da antiga fábrica de Adasa, na Ribeiriña, co fin de detectar a posible orixe dun vertido aparecido no mar nos últimos días. Técnicos de Augas de Galicia e da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade desplazáronse hoxe ás instalacións para seguir avaliando sobre o terreo cal podería ser a causa deste episodio contaminante. No lugar segue a traballar tamén o Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Mar, que estes días desprazou as auxiliares dos buques Mar de Galicia e Sebastián de Ocampo a realizar traballos de abatemento mecánico e a instalación de diverso material para combater a contaminación na zona, despregando unha barreira absorbente con faldón para limitar a expansión da vertedura. Mentres tanto, o Concello da Pobra segue tamén con especial preocupación todo o que está a acontecer ao redor desta vertedura. Segundo informaron, trátase dun vertido pequeno e que xa está localizado. Toda apunta a que podería vir ao parecer dos sedimentos que aínda perduran dun antigo depósito de hidrocarburos que apareceu durante as obras de rexeneración levadas a cabo no entorno. Sabemos que está localizado na obra que se fixo fai ano e medio para retirar o que eran os restos da onza de oro, que quedaba onza de oro, que apareceu aquel depósito que non se contaba con el, que apareceron sedimentos contaminados con hidrocarburos. Naquele momento se tomaron as medidas as que foron necesarias, se retirou unha cantidad considerable de sedimentos que tuvo que xestionar costas maiores. Se non lembro mal, foron 300.000 euros que hubo que incrementar o orzamento para a xestión deses residuos e finalmente se puso unha lámina impermeable, se construiu o muro intentando, coa conciencia de que aí como moito quedaría o que é imposible de retirar ao 100%, non? Se hai máis, habrá que facer catas, habrá que buscalo. En principio o vertido é pequeno, eso tamén hai que decirlo, desaparece ao largo do día e cando chega a marea alta empeza a batir co muro e claro, o mar foi desfacendo a terra que había nas xunturas e ao final consigue salir esos hidrocarburos que estaban aí retidos. O que estamos falando aí é de sellar esas xunturas. A demarcación de costas xa dixo que se facía encargo, que pasa que non ten a disposición para facelo de inmediato. Entón vamos a ver se o facemos nós por urxencia e despois fai cargo do pago da actuación costas ou se eles o poden adiantar o antes posible. Estamos aí mirando o que facer. O Concello agarda tamén que unha vez solucionado este episodio contaminante se busque unha solución definitiva ás antigas naves de Adasa que aínda permanecen en pé. Nós queremos que desaparezca o problema da fábrica de Adasa, todo o goberno quere, que diría que toda a corporación e todo o mundo, e temos que intentar chegar a algún tipo de acordo con Costas, co síndico, cos representantes dos acreedores e buscar unha solución, porque no caso de que non este dando un problema agora está claro que vai dar no futuro, porque aí hai depósitos con hidrocarburos e outras sustancias e que hai que eliminar canto antes.